Que o Señor sexa convosco. Proclamación do Santo Evanxeo segundo Lucas. Naquel tempo, un fariseo convidou a comer a Xesús. E Xesús entrou na casa del e púxose á mesa. Unha muller, coñecida como pecadora na vila, sabedora de que estaba ali, levou un frasco de alabastro con perfume de mirra, botouse por detrás aos pés del chorando e comezou a regarllos coas bágoas. Secáballos cos cabelos da súa cabeza e bicáballos mentres llos unxía co perfume. Vendo aquilo, o fariseo que o convidara dixo para sí: se este fose un profeta, coñecería quen é e que caste de muller é a que o está a tocar, unha pecadora. Xesús tomou a palabra e dixolle: Simón, teño algo que che dicir. El contestou: pois dío, mestre. Xesús díxolle: un prestamista tiña 2 debedores, un debíalle 500 denarios e o outro 50. Como non tiñan con que lle pagar, perdooulles aos 2. Ora, quen deles o amará máis? Respondeulle Simón: supoño que aquel a quen máis lle perdoou. El contestou: ben dito. E volvéndose cara á muller, díxolle a Simón: ti ves esta muller? Entrei na túa casa e non me deches auga para os pés, pero ela regoumos coas súas bágoas e secoumos cos seus cabelos. Non me déchelo o bico de saúdo, pero ela, desde que entrou, non parou de me bicar os pés. Non me unxiche a cabeza con aceite, pero ela unxiume os pés con perfume. Por iso, dígoche, moitos pecados se lle perdoaron cando mostra tanto amor. A quen pouco se lle perdoa, pouco amor mostra. E díxolle a ela: os teus pecados están perdoados. Entón os demais convidados empezaron a comentar entre eles: quen é este que mesmo pretende perdoar os pecados? Pero el díxolle á muller: salvoute a túa fe, vai en paz. Palabra do Señor.